Aquí, primeira mensaxe, non sobra nadie. Aquí, o que non quere estar, o que queira votarse no partido, ou o que non queira estar no partido, será por voluntad propia, non por voluntad do partido. Aquí non sobra nadie. E segundo, necesitamos todas as mãos que sean capaces de axudarnos, que teñan vontade de axudarnos para realmente facer este partido máis grande, para facer ese partido que máis se parece ao Barco, como ocurre en calquera tipo de eleccións. Tamén facelo nas eleccións municipais. Por que non? Por que temos capacidade para gobernar na Diputación, na Xunta de Galicia, espero que moi pronto no Goberno de España, e non temos capacidade de gobernar no Barco? Por que non? Pois iso é o que queremos hoxe. O que queremos hoxe é arrancar con humildade, pero arrancar cun proxecto claro e cun firme objetivo, que os veciños, cando vayan a elexir no 27 e vayan a elexir no Barco, elixan a mellor papeleta, non elixan por descarte. Elixen a mellor papeleta, e esa papeleta ten que ser a do Partido Popular, a da ilusión, a do traballo, a da planificación ben feita e a da resposta ao povo. Eso é o que queremos que se faga. Estou seguro de que vamos a facer. Este traballo non é fácil, pero é imprescindible.